Con motivo do 25N, a Fundación Amigos de Galicia comezou unha campaña para aportar o seu grande area na loita contra a violencia de xénero. A iniciativa deu o seu primeiro paso no Centro Comercial de Vila García, onde a Fundación instalou un posto para consultar a veciñanza os seus coñecementos sobre a violencia de xénero. Sí. Dende a Fundación Amigos de Galicia, hoxe conmemorando o 25N, nos posicionamos no Centro Comercial Arousa para coñecer un pouquiño en función a mitos e creencias que hai sobre o día de hoxe, conmemorando eso, o maltrato, as vítimas de violencia de xénero, para coñecer as creencias da xente de a pé do día a día, pois sobre estes mitos e creencias que temos, pois que nos digan se están de acordo, se non, compartir algunha opinión que teñen sobre isto. Aos visitantes que se achegaron a participar na iniciativa, facíanselles preguntas para comprobar a súa opinión en diferentes situacións, como, por exemplo, se creen que o alcohol provoca que aumente a violencia de xénero. Os participantes tamén podían compartir casos reais que coñezan. Si os rasgos ou as características de distintas mulleres son propensos ou xeran que poida desembocar en violencia de xénero, pois un pouquiño, pois eso, a xente participa, nos dix que opina, se está de acordo ou se non, tamén decimos xa a veces pois que se teñen unha experiencia, pois que a comencen, é totalmente anónimo, nos o que queremos é, pois, sobre todo eso, ámbito social, conocer que opina a xente. A campaña percorrerá os diferentes concellos de toda Galicia ao longo do vindeiro ano. Finalmente, farase unha publicación coa conclusión do estudo. Pois nós o que vamos é volcar un pouquiño, facer unhas estadísticas sobre opinións para coñecer en función das zonas xeográficas cal é a visión que sacamos, as conclusións que sacamos desta actividade. A seguinte parada da campaña será en Santiago de Compostela. O calendario aínda non está establecido, pero non se descartan máis visitas aos concellos das Rías Baixas.